Vilalba volverá a ser a capital do cicloturismo o 5 de abril. A Deputación de Lugo colabora un ano máis cunha achega de 3.000 euros, e xa van 9 edicións, coa ruta BTT Terrachá do Queixo San Simón da Costa, que se celebrará polos concellos de Vilalba, Muras e Xermade, coincidindo coa festa deste produto tan apreciado da chaira. Este ano temos, como todos estes anos, 3 distancias distintas, 72 km na distancia longa con 2.000 metros de acumulado, 55 a distancia media con 1.400 e 40 a distancia corta con 700 metros de desnivel acumulado. Ademais do compoñente deportivo, o encontro brinda aos participantes e aos seus acompañantes a oportunidade de coñecer e explorar o patrimonio natural e cultural dos concellos polos que pasa o circuito e tamén o Queixo. Temos que aproveitar todas as potencialidades que temos tamén para a práctica deste deporte, aínda que estamos na zona da Terrachá, temos pois a oportunidade de ter uns paisaxes de montaña na zona de San Simón pegado a Muras, e iso tamén é algo que temos que potenciar e traballar, e neso estamos. Eventos que fomentan a economía e o turismo da zona. A Deputación, este tipo de eventos con carácter transversal é algo que lle ven preocupando, que no que se está implicando dende fai xa moitos anos. Creemos nesa idea de que o deporte ten ese carácter de promocionar ese turismo experiencial que nos estamos defendendo tamén dende fai tempo, donde se une a gastronomía, ademais, coincide ca Feira do Queixo de San Simón, un produto de referencia non só para Vilalba, sino para toda a chaira. As inscricións permitirán un máximo de 300 participantes e estarán abertas ata 2 días antes na páxina web ccnorte.com.